Señora alcaldesa, autoridades e representacións, ben queridos conveciños, miñas donas, meus señores, en primeiro lugar, reciban vostedes un garimoso saúdo dende a capital galega do encaixe, estean vostedes onde estean neste momento, en calquera das comunidades autónomas de España, no resto dos países de Europa ou na outra banda do mar, onde tantos galegos puideron facer realidade os seus soños en tempos ben difíciles. Precisamente agora estamos a atravesar outra dura proba, pero afeitos como estamos os camariñáns, a loitar por unha Camariñas mellor e por un mundo mellor, non imos baixar a garda e así como a 30ª edición da mostra tivo que ser virtual, imos abordar tamén de xeito virtual o acto de clausura desta primeira mostra do encaixe virtual da historia, obrigada a ser virtual, polo que todos vostedes saben, mellor nin nomear sequera. Facémolo en primeiro lugar dándolle grazas ao Goberno Municipal, o equipo organizador e as persoas e institucións colaboradoras por facer canto se pudo máis pola nosa mostra do encaixe, ao final feita de xeito virtual, como lles dicíamos, coa participación de boa parte dos expertos en encaixe e en moda. Grazas a esta actitude, xa todos estamos a pensar na maravillosa mostra que imos celebrar o ano que ven, que esa sí vai ser a mostra non virtual, senón real, efectiva, do encaixe de bolillos de Camariñas. Eu estou xa esperando, como auga de maio, esa mostra real, porque o virtual está moi ben, é moi moderno, pero vela vivir, sentir a mostra do encaixe en Camariñas é algo que os camariñáns nos chega moi adentro. Eu, por si acaso, o luns é o día da nosa patrona e vou pedirllo a nosa Virxiña do Monte. Polo de pronto fagolles, ademais, unha promesa. Na primeira mostra do encaixe, hai 30 anos, por certo, aquí neste meu primeiro libro sobre Camariñas, recollo o que foi o cartel daquela primeira mostra, Camariñas 1991. Ben, pois, si na primeira edición presentamos este libro coa presenza de don Isaac Díaz Pardo e de quen hoxe é o presidente da Real Academia Galega, don Víctor Freixanes, eu prométolles que dentro dun ano, se Deus o quer, presentaremos o meu segundo libro sobre Camariñas, que non ten aínda todo o contido preparado, pero si ten o título feito e a min gustame moito. Chamarase Camariñas no corazón e está dedicado naturalmente a todos os camariñáns. En fin, non lles entreteño máis porque, aínda que esta é unha cousa virtual, hai persoas que están esperando para participar. Entre elas está a persoa designada pola alcaldía, pola señora alcaldesa, para que peche oficialmente este acto. Trátase de dona Encarna Liñeiro, deputada do Parlamento de Galicia, concelleira delegada da Mostra do Encaixe, Cultura e Turismo, que vai pechar este acto de clausura da primeira mostra virtual do encaixe de Camariñas. Señoría, por favor, cando queira,